Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a Estelae, o espazo de entrevistas de Correo Televisión que tamén poden seguir a través do canal 27 Barbanza e a través de Radio Obradoiro. Hoxe recibimos a José Manuel Barreiro, voceiro do Partido Popular no Senado. Señor Barreiro, moitísimas grazas por estar hoxe connosco e benvido a Correo Televisión. Moitas gracias a vostedes por convidarme. O Goberno Rajoy aprobaba hoxe un novo paquete de medidas económicas co que se pretende, pois, o que todos queremos, reducir a sangría do paro por unha banda, conseguir por outra que a economía comece a medrar, pero semella que non é quen de dar ca fórmula que nos axude por fin a sair desta situación. Para cando a luz ao final do túnel, ou en todo caso, ve vostede esa luz ao final do túnel? Bueno, efectivamente, hoxe ponse en marcha o que o presidente definiu como, digamos, a segunda xeración de reformas dentro de unha estrategia moi amplia, non? Que pretende poñer a economía española nunha posición competitiva que permita xerar crecemento e a partir dese crecemento económico empezar a crear postos de traballo, evitar primeiro a destrucción de postos de traballo e a partir de aí es comenzar a creación de postos de traballo. Bueno, eu creo que estáse facendo o que necesariamente hai que facer. Desgraciadamente son medidas que supoñen sacrificios moi importantes para o conxunto da sociedade, son medidas que a ningún goberno lle gustaría telas que tomar, pero que é imprescindible adotalas. Por que é imprescindible adotalas? Porque, miren, nós temos que ser capaces de corrixir o déficit, porque senón isto é unha sangría que ano tras ano vai consumindo unha cantidade inxente de recursos que non poden ir dedicados a actividades productivas. Sen ir máis lexos, o último ano socialista, o déficit supuxo gastar 90.000 millóns de euros por riba do que ingresou. E claro, iso hai que financialo. E, en consecuencia, como lle decía, hai que detraer recursos de outro tipo de actividades. Por eso, primeiro obxectivo, control do déficit. Segundo obxectivo, reformas estruturales que sitúen a nosa economía na posición, como decía, de empezar a recuperar emprego. E, efectivamente, as noticias que coñecíamos destos días da EPA, pois son noticias que non nos poden deixar satisfeitos a ninguén. Aínda que un pode observar a través destas cifras de desemprego, insisto, inasumibles, e, polo tanto, o obxectivo fundamental do goberno, o obxectivo fundamental do partido que sustenta o goberno, é evitar, como decía, esta situación dramática en términos de desemprego. Pero comentaba tamén que se está a apreciar, aínda que sexa de un xeito moi tenue, que as medidas, as reformas, de xeito en particular a reforma laboral, está suavizando, se me permite a expresión, o proceso de destrucción de postos de traballo. É dicir, se un analiza, para decirlo máis claro, as cifras, a evolución do desemprego de un trimestre, do mismo trimestre do ano pasado a este ano, vese que estamos pasando de incrementos no paro do 18% a incrementos en torno ao 10%. Sigue sendo moitísimo, é totalmente inasumible. Pero temos que seguir, por eso decía, traballando nesa dirección. E nesa línea van pois este segundo paquete de medidas fundamentalmente encaminhadas a fomentar o apoio á economía productiva, non? Flexibilizar as actividades a través de, bueno, pues das cuestións de carácter da unidade de comercio, de inyección de recursos monetarios para os pequenos empresarios, para o conxunto da actividade productiva, en definitiva, tratar de crear ese clima de estrutura competitiva e de evitar de destrucción de postos de traballo. E, por último, se vexo a luz, ao final do túnel. Bueno, eu coincido totalmente cas apreciacións que fixo o presidente do goberno, que este vai ser un ano duro, dixo claramente, non agora, dixo xa ao final do ano pasado e a principios deste ano, pero vai a ser menos duro que o ano 2012 e que vai a ser o último ano desta situación de destrucción de emprego. De tal forma que a partir do ano 2014 a economía española vai empezar a medrar, é verdad que seguramente de unha forma moi tenue, e empezaremos a crear postos de traballo evitando, como decía, ese proceso de destrucción. E non só o decimos nós, sino que están dicindo organizacións de carácter internacional en donde poñen casi de exemplo o que se está facendo en España, porque, volvo a repetir, é que é imprescindible levarlo a cabo.
Falaba vostede dos datos do paro, os datos da EPA que coñecíamos onte, 6.200.000 desempregados, taxa de paro do 27%, cifras dunha magnitude tremenda e que a todos nos preocupan, como vostede dicía. Onte, cando se deron a coñecer eses datos, ningún membro destacado do goberno saiu a dar explicacións e iso deu lugar a moitas críticas. Vostede entende esas críticas? Parece que se falla ás veces na política de comunicación, non? Bueno, eu entendo que efectivamente pode haber críticas, en todo caso, me parece que hai un feito obxectivo, non? Hoxe hai Consello de Ministros e, polo tanto, na rolda de prensa, despois do Consello de Ministros, hubo a valoración correspondiente acerca das cifras do paro, non? E onte mesmo responsables ao máximo nivel do partido deron explicacións acerca deste tema. Eu creo que isto da comunicación é máis un cliché que a veces se plantexa que non unha realidade. Outro día eu lía nun xornal de ámbito nacional que de toda a historia democrática de España o presidente que máis tiña comparecido é Mariano Rajoy, pero con datos obxectivos, porque enumeraba unha a unha pois as distintas comparecencias públicas de Mariano Rajoy, como consecuencia de actos obviamente totalmente diferentes, non? E daba lugar a esta conclusión a que eu antes me refería, non? Por lo tanto, eu creo que o presidente en momentos importantes aparece aí para explicar as cousas, para explicar ao país por que se adoptan determinadas posturas e o conxunto de membros do goberno. Iso é o que eu creo que hai que facer, é dicir, nós temos a obligación de explicarlle á ciudadanía española na situación que estamos e por que se adotan estas medidas e cal é o fin destas medidas. E, sobre todo, temos o que facer, e termino xa con esta cuestión por non alargarme demasiado, por unha razón, porque vimos de unha época, como era a época socialista, en que ao mellor aparecíase moito, explicábase moito, pero que é evidente é que se nos engañou sempre. Porque, claro, señor Zapatero, igual co resto de ministros, salían de forma continua, pero salían para dicir o contrario do que estaba pasando. Non quero recordar aquí isto de que non había crisis, de que depois viñan os brotes verdes, bueno, todo isto que a sociedade española coñece perfectamente e que resultou ser un gran engaño que, en boa medida, é unha das causas fundamentales que agora estemos como estamos. De persoas se preguntaban onte que ten que pasar para que o goberno retire a súa reforma laboral. Vostede tamén é dos que pide máis tempo para que dea os frutos desexados, non? Porque algo falaba antes, pero vai a cousa moi lenta, non? En todo caso, pois, non como quixéramos todos. Claro, seguramente todos desexaríamos que o ritmo de creación de postos de traballo pois fose moito máis amplio, pero eu, en contra desa valoración que fai o PSOE, creo que non se axusta a realidade, por unha razón moi evidente. Se un analiza o ritmo de evolución do desemprego de antes da reforma laboral e despois da reforma laboral, verase claramente que hai efectos positivos, evidentemente non na magnitude que todos quixéramos, pero que hai efectos positivos claros derivados desa reforma laboral. En que términos? Que o nivel de destrucción de emprego é menor do que viña sendo antes da reforma laboral. E segundo tema moi importante, outro dos efectos, eu creo que importantes e positivos, en definitiva, que se vai a dar como consecuencia da reforma laboral e do conxunto de paquete de medidas, é dicir, a reforma do sistema financiero, os plan de pagos a proveedores, por certo, que agora empezarase un segundo plan de pago a proveedores, vai a ser que, se un analiza a evolución da economía española, nós non creábamos emprego con tasas de crecemento por debaixo do 2%. A partir do 2, 2,5, 3%, era cando en España se empezaba a crear emprego. Bueno, todo indica que, gracias a estas reformas, poderase empezar a crear emprego a partir de niveles de crecemento económico do 1%. E isto é moi importante. Agora toca ao PP lidiar co problema do paro, pero sí que parece, non sei se vostede concorda comigo, que temos un problema en xeral, é a marxe do goberno que estea gobernando, non? Algo non fixemos ben nestes 30 anos de democracia para que esteamos así, non? Bueno, eu non coincido en eso, tratarei de explicarme. Se vostede recorda, e eu creo que todos os recordamos, vamos, os 8 anos de goberno do Partido Popular anteriores, presididos por José María Aznar, hubo unha situación moi similar a que se está dando agora. José María Aznar entra no goberno de España con tasas de desemprego máis baixas que ahora, pero moi altas para aquela época, en torno ao 20%. Cunha economía desestruturada, cunhas dificultades importantes para entrar na moneda única, e deixa o goberno, o Partido Popular, José María Aznar, deixa o goberno en niveles de desemprego do 10%. A mitade, do 20 ao 10%.
Que ocorre? Pois o que eu chamo fenómeno socialista, porque a historia en España pone manifesto esta. Chegan os socialistas, nesta ocasión da mao do señor Rodríguez Zapatero, e volven pasar do 10% ao 20 e pico por cento, porque Zapatero deixou tasas de paro por riba do 20%. Polo tanto, isto, na miña opinión, que é o que demostra que hai dúas formas de facer política. Hai unha forma de facer política que non se apoia nos titulares, que non se apoia en vender cousas que non é capaz logo de conseguir, senón que se apoia na realidade da solución dos problemas. E ese é que está levando a cabo o Partido Popular. Obviamente, nuns momentos de unha dificultade terrible e, como comentábamos ao principio, con un gran sufrimento para o conxunto da población. Pero que eu creo que en política non estamos para que nos aplaudan, estamos para facer o que hai que facer e o que o país necesita, é dicir, estamos para cumplir ca nosa obligación. Hai outras forzas que parece que o que buscan é o titular fácil, o populismo que está moi de moda ahora, pero así non se resolven os problemas do país. Está comprobado que foi eu creo que o gran causante, das grandes causas de que España chegase a esta situación de deterioro tan grande foi precisamente esa atitude do goberno socialista. Como ve a Mariano Rajoy? Pois mira, eu vexo como unha persona totalmente convencido do que ten que facer, cunha claridade absoluta do que debe de facer e total e absolutamente comprometido con este país. El dixo non fai moito tempo que lle preguntaba unha compañera ou un compañeiro seu, dicía, bueno, pero que vostedes incumpliron algún dos compromisos que tiñan no programa electoral. E iso, efectivamente, é dicir, nós, nun contexto que se nos decía do déficit do 6%, non tiñamos pensado subir os impostos. Logo vimos que a realidade non era un 6, que era un 9%, e, polo tanto, non se puido cumprir ese objetivo a principios de legislatura, e explicouse ao conxunto da sociedade, mire, estamos neste momento e non podemos levar adiante este compromiso que inicialmente tiñamos. E decía o presidente do goberno, decía Mariano Rajoy, pode ser que non pudera cumprir algún compromiso electoral, pero cumplo co meu deber. E isto é importante, é dicir, Mariano Rajoy, eu estou total e absolutamente convencido que está chamado a ser o gran líder europeo. Por moitas razóns. Primeiro, porque está liderando España nun momento tremendamente difícil e está adoptando as medidas que este país necesita. E este país vai a salir adiante por dúas razóns. Unha, porque a sociedade española ten capacidade de superación, ten capacidade de sufrimento, e, en segundo lugar, porque hai unha dirección política na persona de Mariano Rajoy que ten claro o que hai que facer. E eu estou, insisto, totalmente convencido que iso nos vai a posicionar no contexto europeo pois, nun punto que España volverá a ser o referente que nunca debeu deixar de ser. E por eso eu creo que Mariano Rajoy está chamado, na miña modesta opinión, a ser un dos principales líderes europeos. E como ve a Alberto Núñez Feijóo? Pois, hombre, eu creo que o gran presidente que Galicia ten e que Galicia necesita, non? Que o diga eu, pois non ten mérito, non? Porque pois eu son compañero del de partido, son o vicepresidente do partido en Galicia, pero é que o dixeron os galegos. Os galegos dixeron de unha forma, iba a decir abrumadora, mayoritaria. Tanto é así que eu, porque, ainda que sea recordalo, creo que non está de máis, non? Dicir, fai uns meses celebranse as eleccións en Galicia, nun contexto de unha fonda crise económica. E eu creo que, se non foi o único, debe ser dos poucos casos, eu creo que o único, en todo o contexto europeo que non solamente revalida goberno, sino que incrementa esa posición de goberno. Bueno, iso por qué? Pois por dúas razóns. Porque a sociedade galega valorou de xeito positivo a seriedade, o rigor, o compromiso que Alberto Núñez Feijóo tiña manifestado con Galicia nos 4 anos anteriores. A oposición tamén axudou, non? Bueno, eu creo que... Porque non se vía a mellor alternativa. Pero eu creo que isto de pensar, no, o PP e Núñez Feijóo sacou 3 diputados máis porque os outros eran moi malos. No, eu creo que o PP sacou 3 diputados máis a pesar de que os outros son moi malos. Non é que sexan moi malos, é dicir, é que eu creo que non creen no país. Ese é o problema. E Núñez Feijóo demostrou que cree claramente neste país e que só ten un objetivo, e é traballar porque Galicia vaya para adiante. E, home, os feitos me remito. Oxe, Galicia, dentro dese contexto de fonda crise económica, é a comunidade que ten, quizá, a mellor posición en términos de déficit, incluso se me apura, volvendo ao desemprego, porque non podemos eludir falar das cousas que non están ben. Bueno, pois Galicia ten unha tasa de paro, mantén un diferencial favorable de uns 5 puntos con respecto á media do país, e está situada
pois non me lembro ahora sexta exactamente. Posición. Exacto, iba a decir outras 5 primeiras, bueno, na sexta posición no conxunto do país. Isto é para darse por satisfeitos? Obviamente non, pero demostra unha cousa, que aquí traballouse como había que traballar, en definitiva que as cousas se fixeron ben, e por eso eu creo que aí hai un mérito indudable, indiscutible, de Alberto Núñez Feijóo. Supoño que verías imaxes da semana en Galicia, as imaxes de Beiras golpeando o escano do presidente da Xunta no pleno hai 2 días, o mércores. Que pensou vostede? Pois lamentablemente vinas, non? Digo lamentablemente porque me parece lamentable que se hubiera dado esa circunstancia. Eu xa o dixen, eu formei parte dese Parlamento e eu creo que esa atitude é unha atitude difícil de calificar porque é unha falta de respeto enorme, total e absoluta ao conxunto de Galicia, porque Galicia está representada ali. Os galegos decidimos que as 75 mulleres e homes que están no Parlamento son quenes nos van a representar. E decidímolo votando libremente. E en esa votación libre decidiuse que a forza mayoritaria sexa o Partido Popular e que o señor Beiras, xunto con outros compañeiros, teñan outra representación. E, polo tanto, máximo respeto a Galicia, máximo respeto á institución, e non se pode tolerar. O señor Beiras non pode convertir o Parlamento galego nun circo cada 15 días. As actuacións que el lle interese facer, que as fagan outro entorno. Ten que ter respeto aos galegos. E iso, de verdad, na miña opinión, é total e absolutamente intolerable e non se pode, eu creo que non se pode consentir. Eu como galego, non como persona do Partido Popular, como galego síntome ofendido. E pareceme que alguén que fai eso non está preparado, non está, digamos, habilitado democráticamente para participar nun Parlamento democrático. Claro que ten os votos que elixiron para estar aí, pero incluso é que estálle faltando o respeto a que nos o votaron, os votantes del. Tanto, eu creo que eso non se pode ni se debe de permitir. Supoño que escoitaría os grupos da oposición que din que o propio Feijóo que provoca este circo porque polas súas actitudes e as súas formas de dirixirse á oposición e non responder as preguntas que se lle fan, que lle parecerá? Pero vamos a ver, nun debate parlamentario un pode e debe manifestarse, si discrepa do que dice o goberno, pois ten que expresar, pode facelo, debe facelo con rigor, debe facelo con contundencia, con intensidade, si me apura con vehemencia, pero sempre ten que haber unha línea que nunca se pode pasar, e esa línea é o respeto ao propio Parlamento, porque o respeto ao Parlamento é o respeto ao povo galego. E o señor Núñez Feijóo, o presidente da Xunta, é un home que se comporta sempre con exquisito respeto. El terá unha posición diferente a que poden ter os seus interpelantes e explica e defende a súa posición. E o que ten que facer o señor Beiras ou calquer membro da oposición é contrarrestar esos argumentos, pero facelo desde a solidez, desde a coherencia, desde o rigor, nunca desde o insulto, e por que non dicilo? E nunca, obviamente, desde a violencia que expresou, que manifestou públicamente o outro día o señor Beiras. A atitude do señor Beiras é indigna de estar nun Parlamento. E o digo con toda claridade. Nese pleno, o presidente tiña que responder a preguntas da oposición sobre outro dos asuntos tamén do trimestre en Galicia, a polémica por as fotografías dos anos 90, nas que Feijóo aparece con Marcial Dorado, que cumpre condena por narcotráfico. Vostede supoño que dá esa polémica por pechada, pero non cree que de alguna maneira lle vai a afectar a trayectoria, a carreira política de Feijóo o que moitos ven ou vían como sucesor de Rajoy? Mire, vamos a ver, eu creo que o que lle trataba de explicar antes, os galegos somos un pobo listo, non? E como o resto dos españois, pero creo que nós especialmente temos ese sexto sentido. E os galegos votamos fai uns meses, votamos unha xestión, votamos unha honradez, votamos unha honestidade, votamos unha coherencia, votamos en definitiva un conxunto de cualidades e defeitos na persona de Alberto Núñez Feijóo, do proxecto político que el representa, e da xestión que el acreditaba nestes anos anteriores. Eu non teño ningún tipo de dúbida que os galegos saben valorar o que están dicindo algúns grupos da oposición desas fotos. Eso é unha ignominia. Eso eu creo que é intolerable. É dicir, unhas fotos de fai 20 anos que o señor Núñez Feijóo, o mismo día que salen, explica o orixen e que el non ten nada que ver e que descoñecía totalmente pois as posteriores actividades ou as xuzgadas posteriormente actividades de ese señor. E síguese, e síguese, e síguese.
Claro, eu creo que, insisto, que o povo galego ten madurez e inteligencia máis que suficiente para confiar en quen se dedica a resolver os problemas e para desconfiar de aqueles que cando hai eleccións non son capaces de ganar, de aqueles que no xogo democrático non son capaces de ganar e buscan vías alternativas. E iso é unha vía alternativa. E vostede cree que sería un bo sucesor de Rajoy, Feijóo? Bueno, eu digo que dixo el, Por lo tanto, el dice que o seu compromiso, dixo claramente, reiterouno en máis de unha ocasión, o seu compromiso é con Galicia e cos galegos adiante, e non me cabe ningún tipo de dúbida de que vai a cumplir ese compromiso e de que está traballando claramente por ese compromiso. En segundo lugar, Mariano Rajoy leva pois menos de ano e medio ao frente da presidencia do goberno. E eu tampouco teño ningún tipo de dúbida de que Mariano Rajoy vai a continuar sendo o próximo presidente do goberno. E, polo tanto, Alberto Núñez Feijóo está asumindo unha responsabilidade fundamental aquí e Mariano Rajoy unha responsabilidade tamén fundamental e con brillantez nos dous casos a nivel nacional. Dito isto, eu creo que Alberto Núñez Feijóo é unha persona capacitada e o ten demostrado para asumir calquer tipo de responsabilidade política, pero neste momento esa responsabilidade centro aquí en Galicia. Por rematar co tema das fotos, e deixámoslo xa aí, pero moito se ten falado tamén de quen estaba detrás da difusión desas fotografías de Feijóo con Dorado. Había teorías para todos os gustos, no seu partido dicían que foran os socialistas, pero tamén hai quen di que saíron do propio PP, non? Pois de persoas ás que non lle gustou como falou Feijóo do caso Bárcenas, falábase de Esperanza Aguirre, falábase de María Dolores de Cospedal, e mesmo había dende aquí, dende Galicia, outras teorías, como que viñen do baltarismo e do propio Xesús Palmón. Non sei se vostedes tiña escoitado, non? No, francamente, estas últimas non as tiña escoitado e recoñezo que me acabo de escoitalas por primeira vez agora. Non, eu creo que isto é moito máis sinxelo, non? Eu, obviamente, non teño unha información obxectiva que me permita decir isto, pero sí hai moita prueba indiciaria, por así decirlo, que pon de manifesto algunha sospeita, creo que xustificada. Todos os galegos recordamos que fai un ano e pico, 2 anos, non me lembro exactamente, o que dixo o xefe dos socialistas galegos no Parlamento en relación co señor Feijóo. Eu, honestamente, en aquel entonces non podía pensar a que se refería, non? Bueno, dá má impresión de que a cousa iba por aí, non? Por lo tanto, eu creo que detrás de todo isto, volvo a repetir, están os que no xogo limpio e democrático non son capaces de gañar as eleccións e teñen que acudir ao xogo sucio. Desgraciadamente, o xogo sucio non ten entidade, porque non hai caso en este asunto que estamos comentando. E por eso eu lle decía, e yo reitero unha vez máis, que os galegos tamén sabrán xuzgar a cada un polos seus propios feitos, non? Mentres nos conversamos, están os socialistas galegos decidindo como queren que sexa ese proceso de elección do seu novo secretario xeral. Pachi Vázquez insisten que vai ser en primarias, logo dese tirapuxa que houbo con Ferraz, pois agora o partido dille que sí que había primarias, pero que será cando se reformen os estatutos, o sea que terán que esperar. Bueno, esta cousa moi confusa aínda, a vostede que lle parece ese culebrón? Eu creo que eso forma parte, como tamén lle intentaba explicar antes, da marca socialista. É dicir, a marca socialista ten unha variable que é intrínseca con ela, que é a incoherencia. É dicir, os socialistas son capaces de decir no mesmo día dúas cousas totalmente diferentes sobre o mesmo tema. E con unha ventaxa, bueno, entre aspas, o de ventaxa, que non se poñen colorados. Entón, no tema este das primarias, bueno, Pachi Vázquez, claro, nesa batalla de ganar tempo, pois, bueno, vai cada día buscando unha fórmula que, ao seu entender, lle permita gañar algún tempo máis e, polo que se ve, aguantar aí no sillón ou tratar de ter máis posibilidades nun hipotético congreso regional. Pero é que desde Madrid dicíanlle que non, e agora sale o señor Jáuregui hoxe mismo dicindo que hai que reformar a lei electoral para que primarias en todos os partidos. Bueno, isto entenderán que... Non lle gustou a vostede esa proposta? A mí non me gusta ni me disgusta, no. Digo que isto é un exemplo máis da incoherencia que se manifesta en todas, na gran maioría das cuestións, o Partido Socialista. Por que poña ese exemplo? Porque ayer, ou antes de ayer, Madrid decía que non. E en 2 días, o mellor tamén é fruto
da capacidade de convicción que ten vai ser que sí, Pachi Vázquez. Pachi Vázquez frente ao conxunto do partido a nivel nacional, porque claro, de un día para outro que haxa ese cambio tan rotundo de actitud, de decir no primarias, é dicir, primarias para todos e por lei, pois bueno, creo que a xente, insisto unha vez máis, terá a inteligencia suficiente para xuzgar a un partido que diante deste ou de calquer outro tema reacciona desta forma, porque agora estamos falando dun tema interno. Pero claro, é que a veces estamos falando de temas fundamentales para o futuro do país, da arquitectura institucional do país, do modelo de Estado, de unha serie de cuestións, e vemos que cambian con habilidade, que iso pois, é preocupante. Por seguir co tema dos socialistas galegos, dicía aí uns días a voceira do PPDG, Paula Prado, que o candidato do Partido Popular de Galicia é Pachi Vázquez. Pero supoño que vostede, imagino que tirará máis por Gómez Besteiro, presidente da Deputación de Lugo, que para iso é paisano, non? Digo eu. Bueno, eu son moi respetuoso cos temas internos de cada partido, que les o resolvan como buenamente estimen oportuno. Si digo unha cousa, é dicir, eu creo que para Galicia, igual que para España, é importante que haxa un partido socialista fuerte. ¿Por qué razón? Porque, hombre, al menos hasta ahora, dentro das moitas discrepancias que hai entre o Partido Popular e o Partido Socialista, pois, hombre, había unha serie de cuestións cruciales para o futuro do país, sexa Galicia, sexa España, na que estábamos de acordo. É dicir, non discutíamos acerca do modelo de Estado entre os e nos outros, porque todos queremos en España, e que todos queremos na España, perdón, eles creían, agora parece que non, na España das autonomías, no que ten suposto as autonomías como avance nos autogobernos. Bueno, en todo isto coincidíamos. E claro, agora encontrámonos con un partido socialista que cambia o mensaxe sobre o tema que sexa de un día para outro, e iso non é bo. Eu quero entender que iso é fruto pois desas divisións internas, desas batallas internas que teñen entre eles. Por eso é importante que resolvan. En relación ao señor Besteiro e ao señor Pachi Vázquez, pois bueno, eles decidirán. En todo caso, eu creo que o señor Besteiro, o que está é utilizando unha institución pública, neste caso, como é a Diputación Provincial de Lugo, leva tempo facendo así, en beneficio propio, non? El ten a súa campaña a través da propia Diputación Provincial. A mí me parece que non é tampouco o modelo a imitar, porque, bueno, as cousas que se están vendo ahora na Diputación Provincial de Lugo acerca do uso de recursos públicos, pois me parece que non é o mellor modelo a seguir, pero insisto, é un tema interno do Partido Socialista, eu desexolles moita sorte e desexo que haxa un Partido Socialista forte en Galicia e en España. Nada que ver a lei interna do PSDG co momento que vive o seu partido, non? Vostede hai pouquiño era reelixido presidente do Partido Popular en Lugo, con 96% dos votos. Cal é o seu truco para que a cousa marche así tamén, non? Bueno, eu creo que non é truco ningún, eu creo que esta é unha cuestión moito máis sencilla. Un debe de traballar, debe de facelo con rigor e con lealtade ao proxecto e a xente que está participando no proxecto e con honestidade. E, sobre todo, escoitar a todo o mundo. Nós o que facemos no Partido Popular en Lugo e no resto de Galicia e no resto do país, pois é estar cada día continuamente ca xente. É dicir, un partido político non é... Partidos políticos son os instrumentos a través dos cuales se articula a democracia, e isto é fundamental e é moi importante. Pero non é un instrumento só para eleccións. E hai algúns que pensan que é un instrumento só para eleccións, e iso é malo. É dicir, teñen que ter vida propia, teñen que ter vida interna, teñen que ter cauces de debate interno, e, sobre todo, teñen que posibilitar que os dirixentes políticos estemos todos os días na rúa. E, se me apura, agora máis que nunca. Eu sempre defendín que o traballo dun político non está só nas institucións, uns no goberno, eu estive no goberno, outro nas institucións de representación, no meu caso no Senado, eso tamén, pero está sobre todo na calle. Nós temos que estar todos os días na rúa, e insisto... Non é o mellor momento, agora mesmo. Agora temos que estar moito máis. Agora temos que estar moito máis, incluso para escoitar o que ao mellor non nos gusta escoitar. Pero tamén deso aprendemos. E para explicarlle a xente xa bastante mal o está pasando, como para que os políticos escapemos de dicirlle o que se está a facer e por que se está a facer.
Outro asunto tamén importante, tamén relacionado co Partido Socialista, a reforma do Senado. Houve estes días unha proposta socialista que non sei que lle parece a vostede, reconvertilo o Senado nunha Cámara de Representantes elixidos polos gobernos ou parlamentos autonómicos. A vostede que lle parece? É que outro exemplo máis da incoherencia do Partido Socialista. Explícolle por qué. Mire, no Senado creouse en febreiro do ano 2012 unha ponencia que ten como objetivo abordar a reforma do Senado, non? Porque iso hai que facelo. Sí, e logo, se me permite, lle explico, pero un minuto nada máis. Ben, esa ponencia créase por consenso, unanimidade de todos os grupos, nacionalistas, non nacionalistas, por suposto socialistas, pero os socialistas con un mérito adicional. Esa ponencia créase a raíz dunha moción socialista, que nos logo enmendamos e chegamos a unha fórmula, como lle decía, de consenso de todos os grupos. Pero os que propoñen iniciar o estudio da reforma do Senado son os socialistas. E nesa moción que decían? Pois decían moitas cousas, pero unha delas que é moi importante, reforzar o papel do Senado, o carácter territorial, reforzar o Senado nos trámites de primeira lectura nas cuestións de ámbito territorial, e, polo tanto, no plazo dun ano, nada que ver con un modelo federal, e no plazo dun ano, os autores desa iniciativa sobre ese tema concreto do Senado dicen algo totalmente distinto. Mire se é tan distinto que os representantes socialistas nesa ponencia, das persoas significadas, o señor Antich, que foi presidente de Baleares, e o señor Lerma, que foi presidente de Valencia, non se enteraron hasta que viron publicado na prensa. E o mismo día que Rubalcaba dice eso, reuniuse a ponencia. Reunímonos ese mismo día. Claro, entenderá que a sorpresa dos socialistas nesa ponencia era mayúscula. Por lo tanto, un exemplo máis da incoherencia. Pero indo ao fondo da cuestión. Vamos a ver, o Senado ten dúas funcións moi claras que lle encomenda a Constitución. Unha, ser Cámara de segunda lectura, é dicir, Cámara de reflexión, Cámara de un debate máis sosegado, Cámara, en definitiva, de perfeccionamento das leyes, por darlle simplemente un dato. De todas cantas leyes aprobaron en España, máis do 60% foron perfeccionadas no Senado. Por tanto, cumpliu con esa tarea. E a segunda cale, a de representación territorial. E é verdad que aí non se avanzou o que se tiña que haber avanzado. Por que razón? Seguramente hai moitas, pero creo que hai unha que é importante e se vai a entender facilmente. A Constitución do 78 crea o Estado autonómico, pero non o desarrolla. E, polo tanto, deberamos haber avanzado no Senado en esa dirección. Don Manuel Fraga foi un dos defensores claros desa tarefa. Por lo tanto, aí estamos de acordo todos os grupos, que debemos de encamiñar en reforzar este papel do Senado no aspecto territorial e, sobre todo, agora pareceme que é imprescindible. Un dos debates que se está dando en este momento no país é o debate territorial. España é un país máis descentralizado que Alemania, aínda que non é un Estado federal. Por lo tanto, creo que é imprescindible que exista unha Cámara que articule ese debate territorial e ten que ser, na miña opinión, o Senado quen faga iso. Vostede ten ocupado moitos cargos, pero se lleve contento agora no Senado? Está. Eu procuro estar satisfeito co que fago, en cada momento. Cando fun, que para min foi, bueno, dos maiores honores da miña vida poder formar parte dun goberno dirixido por don Manuel Fraga, tanto como conselleiro como vicepresidente, pois estuve encantado. Tocoume estar na oposición na Diputación Provincial de Lugo, fixen o papel tamén ca mesma intensidade e lealtade, e agora pois dirixo o grupo máis numeroso que nunca ningún partido político tivera en España no Senado, e estou pois tamén moi contento por a confianza que Mariano Rajoy deposita en min, polo apoio dos compañeiros. En resumen, eu creo que un debe de ser riguroso no que fai, debe de creer no que fai e debe de facelo con lealtade a quen representa e con lealtade a sí mismo. E se fai así, eu creo que un está satisfeito. E fago a última pregunta, que é habitual neste programa para os que veñen por primeira vez. Vostede que fai no seu tempo libre? Xa sei que non é moito, pero... Bueno, a min gustame moito o disfrutar do meu entorno máis próximo, no ámbito familiar, no ámbito dos amigos. Entón, eso procuro facelo, bueno, cando teño tempo libre. Logo son unha persona que non son deportista, pero gustame moito andar. Entonces, tamén toda a ocasión que teño, pois, procuro facelo casi todos os días, non? En Madrid tamén? En Madrid tamén, sí, para iso son, bueno, si non todos os días, pero bastante disciplinado. E en Lugo teño máis ocasión e, sobre todo, teño entornos máis agradables, non? Diría que sí, para poder utilizalo. E logo gustame moito a disfrutar da gastronomía, non?
da gastronomía, porque eu entendo que a gastronomía, o viño forma parte, é unha parte moi importante na estrutura cultural de un país, non? E en Galicia temos, bueno, unha cultura en todos os eidos, non? Desde o punto de vista do patrimonio artístico, do patrimonio literario, e tamén, por que non dicirlo, do patrimonio gastronómico, e tamén, nese senso, pues, tamén me gusta disfrutar algo del. En Lugo non me extraña tamén, moito mellor. Sí, o eslogan da época de Manuel Fraga como Sí. ministro e para comer Lugo, que, por certo, recuperouse agora. Pero volve a estar agora, sí, non? Eu creo que é válido. Tamén digo a verdade que sería trasladable, creo que ao conxunto de Galicia, non? Bueno, pois para comer Galicia, entón. Moitísimas grazas, señor Barreiro, por Grazas a acompañarnos vostedes. hoxe, queda convidado a volver, por suposto, cando queira, para nós foi un placer. Igualmente para min e a súa inteira disposición. A todos, grazas por seguir unha semana máis o Esterae, que volve, xa saben, dentro de 7 días, para conversar cun novo protagonista da actualidade.